Quietos ahí, quietos. Fíjate allá en el barco de con las señoras para avisar aquí la parte ya en los 20 segundos. Puebla, control, por favor. Moi bons días a todos, benvidos a esta 33ª bandeira Concello do Grove. Onte tamén saliron nesta última quenda. Recordamos que as quendas de hoxe veñen marcadas pola clasificación na regata de onte en Chapela. Vamos ca virada da Megrove, vamos a darlle un forte aplauso á embarcación local que hoxe queren darlle unha alegría aos seus aficionados. Aí os vemos chegar con solvencia nesta primeira posición. Vamos ca virada da Megrove, da Mequiña. Tío, perdón, da Pauliño. ¡Ay, que lo mato! Bueno, ahora chega o Club de Remo Salgado Perillo, que sigue mantendo distancia co Club de Remo de Vilaxoán nesta segunda calle. O Club de Remo de Salgado Perillo vai virar a embarcación da Coruña e agora o fará o Club de Remo Vilaxoán. Segunda posición para o Club de Remo de Salgado Perillo, terceira posición para Vilaxoán, que apura virada, moi boa virada de Rebeca. Primeira posición para Megrove, segunda para o Club de Remo Salgado Perillo, terceira para o Club de Remo Vilaxoán. Pues a control. Tengo yo el papel. Tengo yo el de Ares. Ahí nos choverá. Bueno, pois aquí vemos a chegarse as tres embarcacións claramente en primeira posición a Megrove, facendo unha gran regata, marcando o ritmo e meténdolle moita distancia aos seus perseguidores, que parece que a segunda posición é para Perillo, que hoxe vai aguantar ese segundo posto nesta primeira quenda. A Pabliño vai chegar claramente en primeira posición, marcando moi bo ritmo, deixando moi atrás o Club de Remo Salgado Perillo, Club de Remo Vilaxoán. Aquí remata Megrove. E chega un forte aplauso para o Club de Remo de Salgado Perillo, que vai a finalizar hoxe na segunda posición nesta primeira quenda. E agora fará o Club de Remo Vilaxoán, terceira posición nesta quenda. Non quedarán moi contentos, pero ainda así están a facer unha gran regata e vamos a darlle un forte aplauso aos de Vilaxoán, que tamén o merecen. Forte aplauso porque aquí vai a rematar o Club de Remo Vilaxoán. Parada Roberto Pérez e Martín González. En a bancada de Alonga do Club de Remo de Chapela, adestrada por Marco Antonio, como patrón Pablo Vicente. Na bancada de Babos. Pois xa estamos vendo como están a realizar a primeira virada. Parece que Coruxo primeiro, Castropol é segunda, o Club de Remo Mecos Mondariz parece terceira e o Club de Remo Chapela cuarta. Se non nos equivocamos, primeira posición para o Club de Remo de Coruxo, ocupando a sexta e a sétima posición o Club de Mar de Castropol quinta e o Club de Remo Coruxo é cuarta con 15 puntos.
El Club de Remo de Chapela parece que va a cerrar esta quenda, pero vamos a ver qué sucede en esta segunda mirada. Parece que Coruxo va en primeira posición, pero Castropol ven recortando distancias. A ver qué sucede. Boa mirada de Coruxo. Paran ahora o Club de Mar de Castropol. Por detrás en terceira posición o Club de Remo Mecos Mondariz. En cuarta posición o Club de Remo de Chapela. Vamos a darle un forte aplauso a estas 4 marcacións que están en moi poucos segundos. Moi interesantísima esta segunda quenda. Primeira posición para o Club de Remo de Coruxo, segunda para o Club de Mar de Castropol, terceira para o Club de Remo Mecos Mondariz e cuarta posición para o Club de Remo de Chapela. De 3 segundos por detrás, na calle 1 o Club de Remo Mecos Mondariz 10-20, 9 por detrás de Coruxo, e na calle 4 marcacións en 13 segundos. E se comparamos tempos cos da primeira quenda, o Club de Remo de Coruxo seguiría marcando ritmo con 10-11, o Club de Mar de Castropol iría segunda con 10-14, a Megrove saltaría o Club de Remo Mecos Mondariz ven un pouco por detrás delas e cerrando a quenda o Club de Remo de Chapela. Pois vamos a ver que sucede. Club de Remo de Coruxo parece que pode vir en primeira posición, pero o Club de Mar de Castropol ven apretando moi forte, non lle vai poñer nada fácil. Onte xa fixo un moi bolongo o Club de Mar de Castropol nunha chegada moi igualada, arrebataba o quinto posto o Club de Remo de Coruxo. Vamos a ver que sucede hoxe, parece que están moi igualadas ambas embarcacións. Club de Remo de Coruxo na calle 4, Club de Mar de Castropol na calle 2, moi igualadas como na regata de onxe. Vamos a ver quen é, si é Fontaíña, si é a Ría do Eo, veñen moi igualadas. Vamos a ver que sucede na calle número 4 Coruxo, na calle número 2 o Club de Mar de Castropol. Vamos a aplaudir a estas 2 embarcacións que outro de nosotros están regalando un duelo moi interesante que vai a ser para Fontaíña. Hoxe levase a Fontaíña esta quenda. Primeira posición para o Club de Remo de Coruxo, segundo vai a ser o Club de Mar de Castropol, e aquí en terceira posición outros do Grove, a Mequiña, un forte aplauso para eles tamén. Club de Remo Mecos Mondariz vai quedar terceira nesta quenda. Aí vemos chegar o Club de Remo Mecos Mondariz e vai cerrar a quenda o Club de Remo de Chapela. Un aplauso para a Leonga, Club de Remo de Chapela, últimos metros. Vamos a apoiar a estes rapaces. Moi boa regata tamén, moi bo traballo. Aquí acaba o Club de Remo de Chapela, finaliza. Joder. Hai moitos anos que te salí nese Pois en marcha xa esta quenda de honra, saída correcta, as 4 últimas embarcacións, as 4 teóricas favoritas xa están no mar. Na calle número 1 temos a Carmela do Club de Remo Puebla, a Maruxía como patrón hoxe, Jesús Ángel Rodríguez, na bancada de babor, Diego Pérez. Pois moi igualada esta primeira virada, os favoritos non defraudan. A primeira parece que é a Sociedade Deportiva de Samer Tolameu, pero as outras 3 embarcacións moi igualadas, o Club de Remo Puebla, o Club de Mar de Bueu e o Club de Remo Ares. Bueno, pois aquí as vemos chegar moi igualadas as 4 embarcacións. Vamos a ver que sucede. A calle número 1 o Club de Remo Puebla, calle número 2 o Club de Mar Bueu, calle número 3 o Club de Remo Ares e calle número 4 a Sociedade Deportiva Samer Tolameu. As 4 embarcacións moi igualadas nesta quenda de honra, moi interesante, moi preciosa está este ano a Liga Galega. Vamos a ver que sucede. Vemos chegar moi igualadas as 4 embarcacións. Parece que a Sociedade Deportiva Samer Tolameu ven diante, pero na calle número 3 Ares tamén está moi pegada. Puebla na calle número 1, Bueu parece que ven un pelín detrás. Vamos a ver que sucede. A calle número 4 a Sociedade Deportiva Samer Tolameu, calle número 3 o Club de Remo Ares, calle número 1 o Club de Remo Puebla. Vamos a ver na virada.
moi igualadas das tres embarcacións. Parece que a primeira vai ser a Sociedade Deportiva de San Bertolomeu, segunda o Club de Remo Ares, terceira o Club de Remo Puebla e cuarta o Club de Mar de Bueu. Moi igualada esta quenda. Vamos a darle un fortísimo aplauso a estas 4 embarcacións por estarnos a regalar esta regata tan bonita. Primeira posición a Sociedade Deportiva de San Bertolomeu, segunda o Club de Remo Ares, terceira o Club de Remo Puebla e cuarta o Club de Mar de Bueu. Todas as embarcacións moi pegadas, moi poucos segundos de diferencia. Pidiendo una mano de pintura y algún punto de sutura y hacer un punto final. Está quedando un pouquiño atrás o Club de Mar de Bueu, que vai a virar agora mesmo. Aí o vemos virar. Sexa, primeira posición a Sociedade Deportiva San Bertolomeu, segunda posición o Club de Remo Ares, terceira posición o Club de Remo Puebla, cuarta posición o Club de Mar de Bueu. Pero vamos a ver que sucede. Sociedade Deportiva San Bertolomeu marcaba o mellor tempo na terceira virada. Vamos a ver si o Club de Remo Ares é capaz de remontar ou se a Cafai e o Club de Remo Puebla dende a terceira posición. Vamos a velo. Últimos metros para esta primeira, perdón, terceira quenda de honra desta 33ª bandeira Concello do Grove. O Club de Remo Puebla tampouco quere ceder terreno, máis distanciada quedou o Club de Mar de Bueu. Antes de finalizar, recordemos que sorteremos un colchón cedido por noso patrocinador Confostés. O de Ares ven en primeira posición, remonta a Sociedade Deportiva San Bertolomeu a súa bandeira, claramente Ares en primeira posición. Moi boa regata da Santa Olalla, vai a gallar esta regata, van a gallar a 33ª bandeira Concello do Grove. Gaña Ares, consigue a bandeira Ares, segunda posición a Sociedade Deportiva San Bertolomeu, terceira o Club de Remo Puebla, en cuarta posición vai chegar o Club de Mar de Bueu. E vamos, non nos olvidemos do Club de Mar de Bueu, que están facendo unha gran tempada, unha gran regata hoxe. Vamos a darlle un forte aplauso a empuxar estos rapaces nesta final, nesta terceira quenda de honra. Con esto vamos a dar por finalizada a 33ª bandeira Concello do Grove. Moi boa regata do Club de Mar de Bueu.